Como poden imaginar, é un prazer inmenso estar nesta universidade, estar neste Centro de Estudos Brasileiros de novo e a través da mão do querido colega e amigo, porque nos une como Pedro ben lembrou, unha historia de unha área dos nosos catedráticos orientadores de tese que nos ensinaran moitas coisas, mas fundamentalmente que a amizade entre colegas, entre universidades, debe estar por cima de moitas outras questões. E iso fica evidente nas palabras do Pedro, a quen agradezo especialmente. Vou, de facto, comezar esta intervención na miña variante galega da común lingua galego-portuguesa que partillamos estes días con diferentes sotaques. Espero que non haxa ningún problema, ningún tipo de ruído polo medio, cuando menos dese tipo. E vou a presentar un dos traballos vinculados a este proxecto de pesquisa financiado polo Ministerio de Ciencia e Innovación do Goberno Español e por Fundos FEDER, cuxa referencia ten aí. A idea é abordar unha desas figuras que están nos bastidores, que están por trás daquilo que habitualmente traballamos en sala de aula e que nem sempre son accesíveis e tamén non son para nós, para o grupo e para o proxecto Culturfil, mas vou tentar aproximalos dese mundo, os axentes literarios, as esencias literarias. Os objetivos principais desta presentación son, tentar coñecer mellor, de facto, esas figuras de intermediación nos campos culturais e, en concreto, o papel dos axentes literarios, das esencias literarias, en relación á produción literaria e á circulación de obras e autores brasileiros na actualidade. Parto da hipótese de que, se ben na actualidade e na moderna concepción do axente literario, este xa non ten unha función explícita de mediador entre produtor e editora, por tanto, entre escritor, escritora e editora, mas fundamentalmente un defensor dos direitos dos escritores que son os seus clientes, na verdade, o seu traballo está en relación con o de outras entidades de intermediación cultural. Por tanto, creo que esa pregunta que formulo no inicio e que sustenta esta hipótese pode vir a ter, digamos, algún resultado de aproximación no final do traballo. A perspectiva teórica que está por trás ten a ver con a socioloxía da literatura, con a socioloxía da cultura, con traballos de referencia coñecidos, imagino que por todas as persoas aquí presentes, con Bourdieu, con Eben Sohar, con Sapiro nos últimos anos, e tamén con a socioloxía das profesións, porque ese é un asunto que no campo intelectual cada vez debe requerir maior atención da nosa parte. Penso nos traballos, por exemplo, de Menger e de Jean-Pierre. Comezo pegando unha idea, unha referencia isto anda só, do campo das artes de Beck ali, de un traballo sobre o artista e seus intermediarios, un traballo de 2010. As citacións están na lingua original, como é obvio, mas vou tentar facer unha pequena paráfrase ou introducilas no medio a miña fala. Temos varios colegas franceses, para além de persoas que dominen moito ben o francés, por tanto a traducción que vou facer é libre, mas teñen aí o texto no original para acompañar indirectamente. Eles, ao referirse a ese intermediario dos campos artísticos, comenzaban que se trata de figuras as quais eles referen como tutores, que, na verdade, facen sair dos bastidores eses actores, e eses actores aos quais se referen son os intermediarios do medio do campo artístico, facelos sair da sombra. E di, aínda máis descoñecidos, porque non procuran exporse. E o que eu marco en azul é o lugar deses intermediarios discútese, mas non a presenza deles. E na actualidade, e fundamentalmente a partir dos anos 80, asístese a unha crescente profesionalización deses tutores. A idea de tutor, de mediador, de intermediario cultural son nomes que van a aparecer en diferentes traballos sobre os campos culturais e artísticos e tamén sobre o campo literario. Aí vou determe un poquinho máis en tres traballos da década de 70 de Pierre Bourdieu. Ese primeiro é de 1977, con certeza coñecido por moitas das persoas, La production de croyance, onde Bourdieu se refere aos intermediarios culturais e fala do que chega a denominar como grandes, aqueles destacados
vendedores de obras de arte e editores, como aqueles que traballan para pintores e escritores, aquí é o lado que nos interesa máis, o lado dos escritores, e orientándoos polos seus consellos e aliviándoos das preocupacións materiais, digamos, tirándoles unha parte dun traballo que non sería ben vista para moitos deles e ás veces até considerada como pesada, por dicer de algún modo. Nese mesmo traballo, acrescenta que as figuras, o traballo de mediación, na verdade, permite aos produtores o contacto con o mercado, dispensándoos de tarefas que ás veces son consideradas ou ao mesmo tempo son consideradas ridículas, desmoralizantes, desmoralizadoras e ineficaces, e cuando menos no terreno simbólico, vinculadas a promoción da súa obra. Por tanto, retiraría ese tipo de traballo ao produtor literario, produtor cultural, produtor artístico. Ainda sobre esa figura dos intermediarios, Bourdieu, en la distensión, refere ou fala dos intermediarios culturais como profesionais envolvidos na produción e na circulación de bens e de servizos simbólicos e de vendedores, comerciantes, non, de necesidades que se venden sempre eles propios ao mesmo en cuanto modelos e en cuanto garantes do valor dos seus produtos. Por tanto, hai un lado tamén de reforzo de quen está nesas tarefas de mediación que coloca en si propio tamén o valor porque fai parte do seu negocio e daquilo que ele está a ofrecer, que é a súa rede de contactos e o seu propio capital simbólico. Avanzo un poquinho máis nesa referencia porque nunha idea similar reforzan tres colegas de universidades francesas que son Lise, Nodier e Rueff nun traballo de 2011 onde di que na verdade representan un dos elos esenciais do proceso de profesionalización dos sectores artísticos e do crecimento dos intereses económicos que os gobernan, que os rexen, que os dominan, digamos. Aínda nesta aproximación vinculada aos intermediarios culturais, un traballo de inicios da década, tamén Bourdieu, en Le Marché des Biens Symboliques, lembra que a historia da vida intelectual, artística, nomeadamente nas sociedades europeas, pode ser vista como unha historia de transformacións da función do sistema de produción de bens simbólicos. Porque, na verdade, no campo literario, non apenas nos outros campos artísticos, vamos a estar traballando con dúas faces, a face simbólica e a face financeira. Por tanto, editor, produtor literario, produtor cultural, van a estar tendo que ter en conta cada un ao seu modo ou ás veces esquecendo de unha maneira subliminal que existen o tempo inteiro dúas caras nese mesmo produto. Tanto fala de unha necesidade de unha constitución progresiva de un campo intelectual e artístico tamén na procura de un proceso de autonomización. Nesa liña e afunilando un poquinho máis, pareceme interesante tracer algunhas referencias aos traballos de Gisèle Sapiro, neste caso son de 2017, en que ela analiza o campo intelectual francés. Na Europa faz algún tipo de referencias e apela pero o papel central importante que ten determinadas institucións que agrupan traballadores do campo artístico, mas do campo intelectual no sentido máis amplo. Mas institucións que terían como objetivo a defesa dos direitos daqueles agremiados, daquelas persoas que as integran. Non son os sindicatos de operarios do sector metalúrxico, son a Confederación dos Traballadores Intelectuais, a CTI, que surge en 1920 na Franza, ou a Confederación Internacional, a CITI, Open Club, que nacen nos inicios da década de 1920. Destacando o cuánto é importante coñecer como cada país, cada sociedade, cada cultura tentou, ao longo da súa historia, regulamentar cuando e de que modo a produción simbólica debía ser distribuída en diferentes profesións especializadas e remuneradas. Por tanto, esa distinción de barreiras, de fronteiras dentro daqueles mediadores que están entre un polo de produción e un polo de recepción. Todo o elo da cadeia, neste caso da cadeia do libro.
E, obviamente, no campo literario, esas figuras teñen nomes coñecidos por todos nós, mas cuxos contornos moitas veces son difusos. Escritor, editor, distribuidor, axente literario, etc. Aínda nesas notas breves que estou a presentar de socioloxía do traballo intelectual, neste caso no Brasil, chamo a atención para a fundación de algunhas desas instituições, coincidas con certeza, o que estou lembrando. De un lado, a Asociación Brasileira de Escritores, criada en marzo de 1942 no Río de Janeiro, cuxa sección paulista organizou en 1945 un congreso que é un referente na historia intelectual e do sistema literario brasileiro, que foi o primeiro congreso brasileiro de escritores, cuxos temas centrais, cuxos temas eran varios. Lembro que estamos nese segundo período de Getúlio Vargas, en fin, que hai unha serie de problemas no espazo social brasileiro que afecta o campo literario e o campo cultural, e dentre esses temas centrais diría que o principal é a procura, a defensa da democratización da cultura e a pergunta de cual sería o papel do escritor nese campo cultural, nese campo literario, neses dados momentos. Segundo os estatutos da ABDE, da Asociación Brasileira de Escritores, e utilizo aquí un traballo de unha colega brasileira, Ana Melo, mas fui consultar os estatutos e, portanto, está perfeitamente, digamos, crecido o tema. Estaría a idea de defender os direitos fundamentais do individuo intelectual e zelar pelos intereses dos escritores brasileiros mediante fiscalización e cobranza no país e no estranxeiro de direitos autorais. Por tanto, na letra dos estatutos da Asociación Brasileira de Escritores estaba esa defesa dos direitos dos autores. Ora, quanto disso foi levado para a práctica e para que persoas? O caso de Clarice Lispector, que onte nos ocupaba, é un dos flagrantes que os colegas na década de 60 e 70 colocaban como un exemplo de persoa explorada, literalmente explorada, nesa questão dos direitos. E dentre as funcións da Asociación Brasileira de Escritores estaba dar garantías mínimas a unha regulamentación da questão autoral representando legalmente os escritores en cualquier proceso judicial que houbere, fundamentalmente perante os editores que estaban probablemente a ir para alén das súas funcións iniciais, digamos. Nesa breve, digamos, cronoloxía ou desas notas da socioloxía do traballo intelectual vinculado ao campo brasileiro no Brasil, lembro tamén a constituición da Unión Brasileira de Escritores, a UB, que foi a partir desa sesión paulista da ABDE que se criou a UB, foi fundada en 1958, portanto, nun momento da historia social e política do Brasil diferente, e foi resultado de unha fusón da Sociedade Paulista de Escritores e desa outra que tiña organizado o Congreso de 1945. E está tamén a creación do PEN Clube Brasil, criado en abril de 1936, no Río de Janeiro, por iniciativa do escritor Cláudio Sousa, tamén con objetivos relativamente similares, mas na órbita do PEN Clube Internacional. Portanto, era unha sesión do PEN Clube Internacional. Vou entrando cada vez máis no terreno deses intermediarios agentes nesa liña das profesións dentro do campo intelectual brasileiro. E para iso trago aquí un cuadro que apareceu nun site de imprensa asinado, a autoría está asinada por Cristina Barcelona en 2015, o blog é La Agencia Mundial de Prensa, e ese cuadro foi recollido por unha doutoranda da UFBA, da Universidade Federal da Bahía, Neila Brasil, nun traballo, nun poste dese blog do grupo de pesquisa, con quen teño algún tipo de relación, intitulado Axentes Literarios, o traballo alén do ponto final. Por tanto, elas pegan un cuadro cuxa fonte para min acaba en Cristina Barcelona, eu consultei Neila e ela tamén me disse que non era posible chegar a outras fontes, mas para termos unha idea de como visualizar en outros sistemas toda esa cadeia, eses selos intermediarios no campo, fundamentalmente no campo anglosaxónico, onde a figura do axente literario vem do século XIX, está moito máis asente, moito máis definida e máis asumida tamén. Eu estaba a falar dos contornos difusos entre o traballo de editor
do agente literario, e na verdade é unha relación complexa que pasou por piores momentos e na actualidade parece que há unha entente cordial entre varios deles, sen perder sempre, digamos, o negocio de cada un. Como dicía, o agente literario é unha figura asente no ámbito anglosaxónico que comeza nos finais do século XIX, se asenta, se institui nos inicios do século XX, mas nese contorno de delimitar funções, en xeral o agente literario realiza esas funcións de mediación entre o campo literario e o campo editorial e compartilla necesariamente funcións con o editor. Aquí os traballos destes colegas franceses, Lisée, Naudier, Rueff de 2011, 2014, falan mesmo ás veces de que no territorio francés, onde a figura do agente literario teria sido ben máis recente, falan de que há ás veces unha apropiación de unha función editorial da parte dos agentes literarios. Por tanto, é sempre esa controversa. Porque o agente literario é o terceiro que entra en xogo entre o produtor literario e o editor. E nesa relación, moitas veces, paternalista mesmo do editor en relación ao escritor, disculpen, o agente coloca pola frente un tema tabú e continuamente tabú até os días de hoxe, que é falar de diñeiro. Falemos de diñeiro, falemos de percentaxes económicas, falemos de quen recebe cuánto, quen recebe en que momento, para que linguas, para que ámbitos. Por iso, eu aí quería trazer tamén unha distinción que o analista, magnífico analista do campo editorial anglosaxónico, John Thompson, un traballo que deben coñecer moitas persoas, está traducido para varias linguas, eu utilizo a versión traducida no Brasil de 2013, ele identifica 5 tipos de capitais ou de recursos dentro do campo editorial e do campo literario. Fala do campo económico, do capital humano, do capital social, do capital intelectual, do simbólico, e resume que o capital económico e o capital simbólico son absolutamente centrais, porque estamos a falar das dúas caras do mesmo produto, non? E o capital humano ten a ver con unha das questões que é o know-how, ese coñecimento compartido, esa rede de contactos que é absolutamente fulcral para o agente literario. Na verdade, non há unha definición, há moitas definições, moitas aproximações, por iso tentei ir da función do agente, chegar á función do agente a través dos intermediarios culturais para a figura desse intermediario. Dependendo de cada campo, os limites, os contornos e os perfis son ben diferentes, mas o que sí é posible constatar é unha ausencia visible de traballos nos nosos campos académicos. Comezaron fundamentalmente no campo dos estudos da socioloxía, a través dos estudos da socioloxía das profesións e da socioloxía dos intermediarios. A escola francesa foi sempre pela frente, a economía da cultura tamén está con interese, e aqueles que traballamos a partir da socioloxía da literatura comezamos tamén, digamos, a encontrar por aí algúns referentes que non son máis próximos. E aí onde se insere a miña presentación. Ese avanzo nos traballos, nos perfis de persoas que nos vinculamos a esas áreas da socioloxía da literatura e da literatura nos aproximan dese espazo dominado pelos grandes xogadores do mundo do libro. É aí onde entra a idea de que eles traballan en outro terreno, e esa delimitación ven pola questón do diñeiro. Porque, no fundo, os profesores universitarios, e sabemos iso, que facemos o tempo inteiro, facemos traballos de axenciamento literario, facemos traballo de intermediación literario, mas nos colocamos ao dispor ese networking, esa rede de contactos, sen que sexa a cambio de diñeiro, sen regulamentarmos ese outro lado da nosa profesión. E aí coloco simplemente a referencia de un agente literario, Paul Reynolds, fillo de un dos primeiros agentes literarios dos Estados Unidos, en que un libro traducido en 1972 para castellano, Aventuras dun agente literario, dá varios datos de como esa profesión se consolidou no ámbito anglosaxónico, nomeadamente nos Estados Unidos. E un dado ben interesante, ele diz que a agencia do pai en 1927 en Nova York tiña unha concorrencia de cuando menos unha dúcia de outros agentes. Na Francia, en 2011, estaban regulamentados, cuando menos os traballos dos colegas que mencionaba há pouco, 11 axencias literarias registradas como tal. Por tanto, e ele diz, un agente serve aos autores de moitos e curiosos modos. Quais serían eses modos? Ser coach, ser un amigo pessoal, ser unha intimidade, mas tamén brigar por eses direitos. E aí onde
John Thompson fai unha pequena historia do agenciamento literario no mundo a partir de unha concepción que muda de ser esa perspectiva máis paternalista xunto con a de editor aos grandes superaxentes. Aqueles que queren partillar o tempo inteiro os contratos editoriais, dividir para as adaptacións para historias en cuadriños, para o cinema, para a novela, para diferentes ámbitos lingüísticos, dentro dunha lingua non é o mesmo para o castellano da España do que para o castellano da América Latina, ou para o portugués de Portugal, ou para o do Brasil, etc. E coinciden todos. A falta de dados estatísticos precisos é, en parte, reflexo de que o agenciamento literario sempre foi e aínda é unha profesión non regulamentada. Por tanto, que é un axente literario? Quais son as funcións de un axente literario? E aquí eu utilizo exemplos brasileiros. Para Federico Mengozzi, en varias materias que publicou en xornais brasileiros, neste caso de 2009, é alguén que faz a ponte entre o autor e o editor, mas para outros iso xa está ultrapasado. A definición máis consensuada nas páxinas web, nos sites desas axencias literarias, é que é facilitar o contacto entre autores e editoras. Mas que opinan as axentes literarias? Porque é un oficio fundamentalmente de mulleres. Por exemplo, Marisa Moura, en 2009, dicía: en cuanto a algúns non se importan de ser chamados de intermediarios, outros preferen non usar esa autodenominación. O axente literario traballa para ele mesmo, non intermedia, está no medio de dois polos complementares. Para Lucia Riff, a axencia literaria máis importante do Brasil desde há décadas, en 2009 ela comentaba: a palabra intermediario ten unha connotación bem negativa, que suxere intromisión ou etapa desnecesaria que apenas encarece e complica unha negociación. Na verdade, quais son as súas máis-valías? Eles oferecen esa rede de contactos, catálogo, capital simbólico, experiencia, nomeadamente en termos de contratos, de facer mediações que teñen a ver con supervisão xurídica, profesionalidade e índices de suceso e de premiações, en algún caso, traduções, internacionalização, portanto, saída, visibilidade, circulação da obra. Nos últimos anos esa relación entre editor e axente literario ten mellorado e os editores recoñecen até tamén iso, por conta tamén de que o axente literario poupa un traballo para o editor, faz un filtro previo, por tanto, ás veces eles recoñecen, teño varias entrevistas, en que eles recoñecen que preferen autores agenciados porque ten unha garantía de que xa foi filtrado, xa foi lido e o traballo xa foi acompañado en certo modo, porque outras veces o que facen é terceirizar ese traballo. Por tanto, preferen, porque as empresas fican cada mes máis enxutas, máis pequenas e non ten persoal dedicado a iso, nomeadamente aos asuntos xurídicos e económicos. Mas depois há diferenzas, falamos ás veces de axente, coaxente, subaxente, scout. Iso ten a ver con cando un axente non domina un determinado campo literario, traballa no Brasil, mas non domina o campo xaponés ou xinés, nomeadamente nese tipo de mercados ou nórdicos, estabelece relações vínculos con outro axente por lá que o representa, por tanto, ten que haber unha mediación xurídica no meio. E aí unha das figuras máis interesantes que eu costumo traballar con os alumnos e as alumnas do mestrado é a figura do scout. Quen goste de futebol debe recoñecer, eu sou unha das que gosta de futebol, a figura do olleiro, aquele que está sempre espreitando posíveis nomes, aquelas persoas que gañaron un premio, foron editados en editoras pequenas, que circulan nun ámbito máis restrito, que non ven da mão dos grandes. O scout, en xeral, ás veces é chamado de espión do mundo dos libros, cazador de talentos, en fin, olleiro. Costuman ter contratos exclusivos para determinadas áreas lingüísticas, están moito máis nos bastidores do que o axente literario. Ás veces coñecemos olleiros, só que non sabemos que son olleiros para determinadas editoras e costuman traballar de determinadas capitais para outras. Por exemplo, as capitais do mundo de lingua portuguesa non tiñan tradicionalmente scouts, olleiros, e viñan de outros lugares, de París, de Londres, de Nova York, en xeral. Portanto, non vou determe aquí. En xeral, costuma dicerse que o axente ben máis agresivo do que editor a hora de negociar os direitos do representado, do cliente, porque tenta parcelar moito máis e tenta explorar, porque cuanto máis gañar con a obra, máis vai gañar. En xeral, non recebe un prezo fixo de contrato inicial, vai en función daquilo que gañan, e temos traductores na sala e persoas que probablemente poden contar as súas experiencias até onde quiseren, puderen, nese sentido. Depois, as agencias que se construen recentemente
e esse é o caso que máis me interesaba para concluir a intervención. Coloco un exemplo que é editor todavía, podría utilizar outros. Creada en 2007, integrada por comerciais que proceden con ese coñecimento, con ese know-how, con esa rede de contactos de editoras prestixiadas, por exemplo, da Axencia RIF ou da Compañía das Letras, como é o caso desta axencia. Mas como surxe esta profesión, este oficio no Brasil? Aí é un debate na década de 70 realmente moito interesante. Fez un traballo Alcmeno Bastos moito ben feito, como quase todos os dele, e ele vai nos debates que organiza o xornal O Pasquín a propósito disto, e parece, Afonso Romano de Santana comentaba en 1975 que era unha profesión que aínda non existía no Brasil, mas que non vía con maus ollos. O xornalista Edilberto Coutinho, na revista Xosé, que as persoas aquí deben coñecer dos anos 70, nomeaba o xornalista Rómulo Páez Barreto como o primeiro axente brasileiro. A revista Ficção, en 1976, tamén apresenta Barreto como o primeiro axente literario do Brasil, e Alcmeno Bastos diz: se verdadeira información ou non, a revista flagraba o surximento no Brasil de unha profesión. Mas há unha concorrencia por ese pioneirismo, porque tamén surxe o nome de Johannes Bloch, para quen Leonardo Neto en 2015 atribui ese inicio da profesión no Brasil. Con ele traballou Karin Schindler, que tamén reforzaría esa idea de que Bloch teria sido o primeiro axente literario no Brasil, e coincide coa instalación en 1976 de unha filial da Axencia Catalá da grande Carmen Balcells no Río de Janeiro. Carmen Balcells que integrou na súa equipe Lucia Riff, unha joven Lucia Riff que traballou na axencia literaria dela, acabaron sendo socias e durante 10 anos a axencia foi BMSR, porque era Balcells Riff, até que Balcells se aposentou, faleceu depois en 2015, Lucia Riff ficou con a parte de Balcells e integrou os fillos dela como accionistas da axencia Riff que coñecemos na actualidade. É un oficio fundamentalmente feminino, no ámbito anglosaxónico non, os nomes de Norton, de Wiley, continua sendo o Chacal, o nome dele nos Estados Unidos, mas no Brasil é fundamentalmente un oficio feminino. Surgirán outras axencias literarias nos últimos anos, no exterior as máis destacadas son as de Nicole Witt en Frankfurt, a de Anja Seile tamén na Alemanha, ou a de Luciana Vilas Boas nos últimos anos. E aquí, xa para concluir, con os procesos recentes de internacionalización da literatura brasileira, vinculado á súa participación como país convidado de honra na Feira de Bogotá en 2012, en Frankfurt 2013, Salón do Libro de París en 2015, surgirán novas axencias literarias, nomeadamente en 2012, con ese ollo posto no horizonte de Frankfurt 2013. Vexan aí do lado esquerdo, no artigo de Federico Mengozzi de 2009, ele refere 4 ou 5 axencias literárias, ainda que había máis. Mas en 2012 surgen, entre outras, a de Luciana Vilas Boas, que deixa a Record como grande nome da Record, cría unha, e outras como as que estão indicadas. Proceden da onde? Da Nova Fronteira da Rocco, da Record, da Sextante, levan o seu coñecimento e fundan axencias literarias con autores con os quais vai. E nun proceso que se dá ao mesmo tempo na Europa, en que o número de xente se multiplica por 5. Marisa Moura creou unha columna para o site do mercado editorial Publish News e en 2011 ela comentaba que estaba todo o mundo de ollo e palpitante para esa feira que reuniría máis de 227 axentes literarios, foi multiplicándose. Esa é unha fotografía da mesa sobre agenciamento literario que o Brasil organizou o día 14 de outubro de 2013 con as conmemorações. E xa para concluir, porque estou xa abusando do tempo, cada vez máis no Brasil está habendo máis especialización desas propias axencias. Unha delas é a de Mariana Teixeira Soares, que se especializou en autor novel, aquele que non ten, que é un represente, mas que está a procura, nomeadamente en páxinas de internet, que cada vez máis responden a como publicar o meu primeiro libro, como encontrar máis xente. Tanto que Fabio Meireles en 2014 dicía: eles, os jovens, os noveis, fixeron Mariana, por así dizer, a xente da galera, portanto, aquela que representaría os máis xovens. Creo que a hipótese inicial de asociar a visible emerxencia dos intermediarios artísticos con un modo de profesionalización pode confirmarse, que esa dupla economía e as lóxicas desas economías tamén están presentes no campo editorial brasileiro,
que non é fácil, ao contrario, bastante complicado poder establecer un registro mínimamente exhaustivo de cuántas axencias há no Brasil e que é unha profesión relativamente recente, mas cada vez con unha maior visibilidade na internet. Peço disculpas polo tempo e agradezo a paciencia de todos vocês. Moito obrigada.